Extremáronse as precaucións e reforzáronse os controis, pero finalmente a fin de semana do Albariño 2020 transcorreu sen incidencias importantes. Ata a mañá do domingo só se contabilizaron 18 infraccións. Nos entendemos que a cidadanía cambadesa entendeu, comprendeu perfectamente, non, que había que controlar esas ansias de festa, que había que evitar as masificacións, e estamos moi satisfeitos polo comportamento dos veciños e de veciñas de Cambados en xeral, pelo comportamento tamén polos locais de hostelería e do ocio nocturno, non? Foi, creo que, un balance pois donde a responsabilidade e o civismo pois foi o que imperou. Dúas das sancións foron en 2 locais por exceder o número de mesas autorizadas nas terrazas, 10 por non utilizar a máscara e 2 máis por consumir bebidas alcohólicas na rúa. Ademais, 4 condutores foron denunciados nos controis de alcoholemia. Ningún local de ocio nocturno foi sancionado, co cal é de agradecer o comportamento tamén dos responsables do ocio nocturno de Cambados. En todo Albariño hubo 10 denuncias por non utilizar mascarilla e hubo solamente 2 denuncias por consumo de alcohol na rúa. Algúnha festa privada, pero non se chegou a sancionar. Hubo unha festa privada de feito aquí no centro de Cambados, pero que non había máis de 25 persoas e gardaban en sí, pois, en fin, un comportamento pois tamén bastante bo, non? Cordal agradeceu a responsabilidade da veciñanza e, sobre todo, da mocidade, xa que conseguiron superar sen problemas importantes a que se consideraba a semana máis difícil do verán cambadés. Co cal, creo que dentro do goberno municipal fixemos o que tiñamos que facer, non? Dadas as circunstancias actual, e velar pola saúde de Cambados, dos cambadeses e das cambadesas, e conseguir estender este verán e non ter que cortar ou volver a unha fase, digamos, anterior das que xa tivemos que padecer durante a primavera. Precisamente para diminuir o posible efecto chamada, o Executivo decidiu non programar atraccións, concertos ou verbenas durante a semana pasada.